da Feira do Butelo 2022. Esperámoste. Clientes habituales do Butelo, por moitas pandemias, nos vai quitar o vicio, porque prácticamente suelen vir todos os anos ao largo da temporada e nos vamos a contar aquí esperando que veñan, que os botamos moito de menos e por moito COVID non nos vai quitar a costumbres boas de vir a dar un chute de colesterol todos os anos. Esperámoste para o vindeiro ano na Feira do Butelo. Agora que xa somos festa de interese turístico galego, para o 2022 máis e mellor, contamos con todos vos. Como ben sabedes, a Fonsagrada é terra de Butelo e bo cocido. Animádevos a saborear o marisco de Cortello da Fonsagrada. Esperámosvos a todos na Feira do Butelo do 2022. Ola, bos días. Hoxe organizamos esta mesa redonda promovida polo Concello da Fonsagrada e o xornal El Progreso baixo o nome O Butelo, un manxar que dinamiza a Fonsagrada, co obxectivo de manter vivo o espírito da Feira do Butelo, que non se celebra este ano por primeira vez desde a súa creación en 1998 a causa da pandemia. Este acto pretende resaltar a importancia da industria cárnica, en particular do Butelo, na Fonsagrada e na montaña de Lugo. Esta industria serve para xerar emprego e manter poboación en concellos rurais. O Butelo é tamén un produto que serve para dar a coñecer a zona na súa condición de bandeira gastronómica da Fonsagrada e da súa contorna. Antes de comenzar este coloquio, imos contar a xeito de prólogo con dúas intervencións de prestixio, como son as do presidente da Diputación de Lugo, José Tomé Roca, e a da presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva, que, como ben sabedes, ten raíces fonsagradinas e hoxe disculpouse porque non poido estar connosco a causa doutros compromisos. Señor Tomé, ten vostede a palabra. Pois moitas gracias, Javier. Gracias tamén ao alcalde da Fonsagrada e aos representantes do Progreso por convidarme a este acto. Señores ponentes, señor moderador, público que nos está vendo a través de streaming, señoras e señores, bons días a todos. Eu quero comenzar dando as gracias ao Grupo do Progreso e ao Concello da Fonsagrada por terme convidado a abrir esta xornada, unha xornada que xirará en torno á importancia dun produto local, un produto de alta calidade, como é o Butelo, na economía deste concello e na economía de toda a comarca da montaña luguesa. Quero transmitirlles as miñas felicitacións ao Concello e ao Progreso por organizar este encontro que, como di o título da xornada, estamos falando dun manxar que dinamiza a Fonsagrada, aínda que este ano, lamentablemente, non poidamos celebrar o seu día grande. Como digo, este ano, lamentablemente, non se podrá celebrar a tradicional feira do Butelo da Fonsagrada, pero, gracias a este encontro, estamos aquí poñendo en valor, dándolle visibilidade e incentivando o consumo deste produto que aporta un valor engadido moi importante á nosa provincia. Detrás do Butelo está o traballo dos gandeiros, está o traballo das empresas cárnicas, dos distribuidores, da hostalería, en definitiva, empresas todas elas clave para xerar emprego e para xerar oportunidades no medio rural, nos concellos máis rurais, como é os concellos da montaña luguesa, singularmente o Concello da Fonsagrada. E deste xeito contribuir así a darlle vida no presente e tamén para o futuro o desenvolvemento que vai a ter este produto na montaña luguesa, que estou seguro que será moi bon.
Na Diputación de Lugo estamos a traballar nun novo plan para axudar aos sectores máis afectados pola pandemia, un plan que vai incluir tamén medidas de promoción dos produtos locais de calidade. Temos que apostar por ese tecido de autónomos e de PEMES, de pequenas e medianas empresas, que manteñen a actividade económica no rural, aportan un importante porcentaxe do Produto Interior Bruto da provincia e, sobre todo, resultan imprescindibles para manter o equilibrio territorial. O que estamos a facer neste encontro sobre Butelo da Fonsagrada xa define algúns dos obxectivos que incluiremos nese programa. Promocionar e estimular o consumo dos nosos excelentes e variados produtos locais como un mecanismo para dinamizar a economía e dinamizar o rural na provincia de Lugo. E facemos iso nun momento clave por dous motivos. Evidentemente, porque dende a Diputación de Lugo traballamos para paliar os efectos da crise do COVID-19 na economía local, sobre todo, como dicía antes, nas pequenas empresas e en os autónomos. Pero tamén temos que aproveitar que o mundo neste momento mira hacia o rural, mira cara ao rural, como exemplo de vida saudable e de produción sostible. Debemos aproveitar isto e facer un esforzo para mostrar todo o que podemos ofrecer en calidade de vida e en oportunidades de futuro. Por a miña parte, só me queda felicitar de novo os organizadores deste encontro, o Grupo Progreso, tamén o Concello da Fonsagrada, na persona do seu alcalde, ratificar o compromiso da Diputación de Lugo co sector primario e cos produtos locais de calidade, como é o caso do Butelo da Fonsagrada, animar a seguir mercando e consumindo Butelo da Fonsagrada e deixar que o vindeiro ano poidamos disfrutar, ou desexar, mellor dito, que o vindeiro ano podamos disfrutar con normalidade deste manxar na feira do Butelo da Fonsagrada, sempre cando, iso sí, o alcalde invite, claro está. Moitísimas gracias. Bo día a todas e a todos. Fai un ano eu estaba na Fonsagrada celebrando a festa máis representativa de un lugar que é tan especial para min. Eu presumo de que son fonsagradina, non somentes porque ali nacera e porque ali descansa a persoa máis importante da miña vida, a miña nai, non somentes porque ali viven as miñas tías e porque ali viviron os meus tíos, porque ali viven as miñas primas e os meus primos, a miña familia, non somentes porque para min a Fonsagrada, a súa paisaxe, as súas xentes, os olores da miña infancia e da miña mocidade, os sonidos, as imaxenes, as vivencias máis fermosas que recordo se desenvolveran ali, senón porque eu amo profundamente a Fonsagrada, porque a Fonsagrada forma parte do mellor de min. Este ano non podemos celebrar a festa do Butelo como se fai cada ano presencialmente, a Fonsagrada chea de xente, desfrutando dese manxar que fala de o rural da nosa terra de Galicia, ese rural rico, ese rural do que todos formamos parte, que é a nosa esencia. Pero non podemos deixar de celebrar a festa do Butelo. O Butelo non soamente é un manxar dos máis maravillosos que hai en Galicia, senón que é un enorme dinamizador da economía da Fonsagrada e por eso o celebramos. O celebramos con alegría, o celebramos con orgullo e sabendo que moi pronto estaremos vacunadas e vacunados, estaremos inmunizadas e inmunizados e poderemos voltar a celebralo presencialmente e eu estarei ali disfrutando, sorrindo, orgullosa de ese produto que identifica a un pobo
tan maravilloso como é o da Fonsagrada. Así que, veciñas e veciños da Fonsagrada, veciñas e veciños de Lugo, celebremos con alegría, con orgullo, esta festa do Butelo, esta festa que nos identifica. Voltaremos a atoparnos, voltaremos a tomar ese Butelo que produce tanta alegría, que nos dá tanta forza. Eu non teño ningunha dúbida. E, ademais, este ano non estaremos presencialmente na festa do Butelo, pero sí disfrutaremos do Butelo. Eu xa encarguei os meus butelos e os comerei na miña casa, no meu fogar, e cando o este degustando acordareime dos vales, acordareime do Mazo, acordareime da Fonsagrada, acordareime da Arquide, acordareime da miña mai, que é así como se lle chama as nais na Fonsagrada, acordareime da miña aboa, acordareime da miña familia, acordareime da miña infancia, acordareime da miña mocidade e brindarei por un pobo do que me sinto tan orgullosa, porque sí, eu nacín en Vigo, pero a miña metade é da Fonsagrada. Eu sí, son fonsagradina e eu sí, desfruto moitísimo comendo o Butelo e eu sí estou segura que voltaremos a estar xuntas e xuntos. Así que disfrutemos. Viva a Fonsagrada e viva a festa do Butelo. Moitas grazas ao alcalde da Fonsagrada por contar conmigo o ano pasado para poder intervir na festa do Butelo e grazas tamén ao Progreso de Lugo por contar conmigo hoxe neste acto que exalta o produto que identifica a Fonsagrada e que dinamiza a súa economía. Sede felices, porque o Butelo fai feliz a xente que o degusta. Moitas grazas. Virtual. Contamos tamén con 2 saúdas como mostra de apoio ao produto estrela da gastronomía da montaña remitidos por Toño Fraguas, o fillo do falecido humorista Forges, autor da maioría dos cartéis desta feira do Butelo e que pronto contará cun museo na súa honra na vila que veu nacer ao seu pai. Tamén nos falará Manuel Campo Vidal, xornalista, presidente da Fundación Next Generation e autor dun libro sobre a España despoboada. Agora damos paso a outros vídeos, un de Tita, un artesá local, e outro de un negocio de hostelería. Muy buenas a todos, soy Antonio Fraguas Garrido, el hijo de Antonio Fraguas de Pablo, el nieto de Antonio Fraguas Saavedra, o Nenón, fonsagradino él, y os quería mandar un saludo enorme a todos los aficionados al Butelo. Esperemos que este virus horrible pase rápido y podamos ir todos y llenar a Fonsagrada y toda la zona de visitantes, de turistas, de amigos, y que vuelva la vida y el comercio y esa maravilla de sitio que es a Fonsagrada a llenarse de vida. Mucho ánimo y un abrazo enorme de toda la familia Fraguas, la de aquí, la de allá y la de más allá. Un beso. Quiero enviar un saludo muy cordial a los habitantes de Fonsagrada, ahí en la montaña de Lugo. Sé que no se puede celebrar este año, por razones obvias, a Feira do Butelo, pero bueno, en todo caso, está en nuestra imaginación, está en nuestros recuerdos y está en nuestros planes de futuro acudir a Fonsagrada para probar el Butelo. Yo confieso que mi primera conexión con ese extraordinario producto fue a través de Luis del Olmo. Él nos hablaba del botillo, claro, él es de León y por tanto de la zona del Bierzo, y hacía unas comidas extraordinarias en Barcelona
con muchos invitados, y yo recuerdo que allí por primera vez probé el botillo, y después por mi vinculación a Galicia pues hemos pasado al butelo. Pero bueno, estamos en esa familia. Sé que están ustedes, por ahí pasa el Camino de Santiago, y ojalá tengamos pronto la oportunidad de visitarlos, de ver sus actividades y de comprobar sobre el terreno que en esta batalla que todos llevamos por mantener que la llamada España despoblada pues siga viva, se tenga en consideración a todas esas personas que están trabajando ahí en esa industria gastronómica, no solamente manteniendo las tradiciones, sino también creando valor, creando riqueza, estabilizando la vida en los pueblos, y en ese caso Fonsagrada, aunque viene perdiendo población desde hace muchos años, como todos los pueblos de España, pues es un ejemplo extraordinario. Ojalá tengamos pronto ocasión de saludarnos. Un abrazo. Eu son artesana do butelo desde o ano 1990. Entonces, eu fago pois o butelo, xa como estou dicindo, que é un produto estrella da Fonsagrada, buenísimo. Eu fago o auténtico butelo de Fonsagrada, que é no estómago de cerdo. Despois fago os outros tamén cozo pan, porque tamén é moi importante cando se come un butelo añadirle un pan tamén feito na casa. Entonces, aquí na Fonsagrada é un sitio espectacular para calquera persona que poida ver, pero temos unha gastronomía 100%, mellor imposible. E a min a veces dícenme, por exemplo, unha vez chamaronme de, bueno, non sei, de León, tal, de moitos sitios, e diceme, bueno, como tal de Fonsagrada, non sei que tal, es que no nuestro lleva rabos, no nuestro lleva non sei que, orejas tal. E eu digo, eso non é o butelo de Fonsagrada, o auténtico butelo de Fonsagrada leva costela de cerdo, uns cuantas pieles, é punto curado ao lume, o sea, ao fume, con algo de ventilación, claro, que me dé moito fume, e sobre todo, importantísimo, é a materia prima. Claro, eu creo os cochos, eu mato os cochos na casa, quero dicir eu que en Fonsagrada, cualquiera persona que faga un butelo, fainos buenísimos, mellor que isto é imposible. Isto é un auténtico manjar. Como ben dixo Forges, eu son o verdadeiro rei da montaña e a Fonsagrada a miña raíña. Por eso queremos que esteades presentes no 2022, na Feira do Butelo. O coloquio, e para falar do peso do butelo na economía local, temos connosco a dous produtores, que son José Luís Pérez González, de Embutidos Buenavista, e Rubén Fernández, de Cárnicas Castelao. Tamén intervirán Ricardo Parada, médico no Centro de Saúde e exalcalde da Fonsagrada, e José Mouriño Cuba, que foi durante moitos anos xefe de Servizo de Industria e Calidade Agroalimentaria en Lugo e impulsor de varias denominacións de orixe. Un pouco, para ir entrando en materia, comenzar o debate, pois queríalle preguntar a Rubén Fernández, bueno, como vivides esta data especial da Feira de Butelo Sinxente, e como vivides esta etapa que con poucos visitantes, quizá na Fonsagrada, pouca clientela directa, hai moita venta por internet, como se vai equilibrando esta situación? Bueno, é unha situación moi extraña, é unha situación de incertidumbre e bueno, realmente o que nos queda é a esperanza de que isto pois empece a arreglarse o máis pronto posible, ¿no? Evidentemente, pois tal fecha como hoxe, pois estaríamos todos disfrutando de un día espléndido na carpa aquí ao lado e en contacto cos clientes, amigos, familiares, veciños, pero bueno, a realidade é moi diferente e non nos queda outra que actuar en consecuencia. Como? Pois mantendo as medidas que nos transmiten os expertos e a partir de aí, pois nosotros como pequenos fabricantes e representantes de aquí da Fonsagrada, de elaboración deste produto tan espléndido e diferenciador de valor añadido, pois, bueno, non temos aínda moita queixa con relación a outros moitos sectores, evidentemente, que teñen que estar nunha situación moito máis desfavorecida, que teñen que estar cerrados, etcétera, etcétera,
nos pois vamos lidiando un pouco co temporal. E como? Pois vendendo sobre todo no que é supermercados, tiendas especializadas, carnicerías, que afortunadamente pois podemos seguir ca nosa labor, co noso traballo habitual, e logo pois tamén queda a posibilidade de facerlle chegar os produtos que facemos, non só o Butelo, sino o resto de gama que nos caracteriza a Casa Castelao, que é a través da rede, a través da vía online, non? Pero en cualquier caso digo que, en fin, que tal día como hoxe, pois, nosotros dende Casa Castelao, pois, queremos, sobre todo, mandar muchísimo ánimo a xente que, por desgracia, está pasando unha situación difícil, motivado pola COVID, ou que xa o pasou, animalo a ter esperanza e pensar que, bueno, que a Feira do Butelo, pois, que para nosotros é moi importante, un día moi especial, non só pola venta que representa en sí o produto, sino porque é a verdadeira feira, a festa dun produto tan emblemático, prestixioso que é o Butelo, pero, bueno, que cara ao futuro, pois, esperemos que veñan tempos mellores. Bueno, e seguindo cos produtores, pois quería facer tamén unha pregunta a José Luis Pérez González de Embutidos Buenavista, en concreto, pois quería que me falaras ou que me descubriras un pouco cal é o segredo do éxito do Butelo da Fonsagrada. Que ten que ver? É a receita tradicional? Influyen as condicións ambientales? Cal é a clave? Bueno, un pouquiño influye todo. Eu creo que aquí se está a cuidar moito o produto que se está a botar para facer o Butelo. Levamos a tradición como a facían nosos antigos pais e abuelos, e eu creo que é un pouquiño, a parte do clima e do cuidado que se dá, é un pouquiño que estamos a facer co produto. Nos aquí o diferenciamos un pouco como do outros sitios, porque simplemente se lle poin costela e máis a piel do porco. Se macera, despois se cura pois con aire, se fai lume con leña de roble. Principalmente pois é o que se está a botar, o cuidamos moito, procuramos facelo sempre o mellor posible, e se dá unha curación con X días, que eu creo que é o que lle fai pois estar así rico. Tamén moitas veces esta pregunta quero ya dirixir a Ricardo Parada, se dice se a carne de coche va mala, o Butelo é bon ou malo, que propiedades sanitarias ten? O problema dos cochos é que agora cambiou a forma de criar, e antes criábanse en liberdade, tiñan menos grasa, movíanse máis, e a grasa non era a mesma que hai agora. Digamos que a grasa mala, que non é a grasa boa que dicen do colesterol bom. Pero, de todas formas, ten unhas propiedades que non teñen outros produtos porque leva pemento, e o pemento, que está en moitos foros últimamente, é antioxidante e virucida. Pero iso contesto xo despois se queres, porque iso foi un descubrimento do século XV, cando veo o pemento de América, que antes non había pemento. O Butelo non é dos celtas. Empezouse a facer así a partir de que veo o pemento. E iso garantizou que a parte do sal e do fume se pudera conservar ese produto, que estaba feito de cousas que non comía a xente normal, porque aquí non había xente, non había nada, eran os señoritos os que tiñan a comida. Entón, esa comida comían a parte boa e o resto, pois vasalos, non? E entón empezaron a utilizar o que non valía, as tripas, como dicen eles, a pel, a costela, o gorxico, as arterias, o que non se comía. E iso dá unha textura e un sabor que non é por nada, que eu ando polo mundo e como moitos tipos de embutidos, pero como o Butelo ten algo especial e hai algo de sabor que se conseguiu a base de moitos tempos. E aquí, ademais, temos do Butelo o meu favorito, sinto polos que discrepen, a mí o que me gusta é o que lle chaman aquí a androlla na Fonsagrada, que non é androlla de navia, que a androlla de navia igual co Butelo. A nosa androlla ou morcilla, como lle chaman por aí, é de carne con cebola e iso pos sabidos é unha pasada. E iso leva moitos anos facéndose así, chegouse a fazer dunha maneira que non é tan forte como pensa a xente, non é tan malo como pensa a xente, e non ten tanta grasa como di a xente. Por iso é tan sano. O mellor incluso nos protexe nestes tempos de pandemia o pimentón do Butelo. Dicen por aí nos foros que é unha das cousas que tal. Dicen uns que é o vento, que se estamos moi alonxados, que aí se hai dispersión,
E moitos me non será o picante do butelo? E digo, sí, é do pulpo, porque temos un pulpo bacanudo. E despois temos o fator máis importante que é a sorte, que a xente fala moito desse tema de azar, e hasta ahora estamos tendo moita sorte. Pero a alimentación natural sí que, además, eso vai acompañado con verduras, non se como butelo só. E iso sí que é unha forma de alimentarse ben. E é o que se podía comer hasta ahora. Aquí nunca houve unha cantidade, digamos, monetaria para poder comer outras cosas, pero a xente comía natural, traballaba, levaba unha vida sana. Creo que debe ser un dos factores que contan. E agora pasou a ser un manxar de luxo en calquer tipo de cocido, incluso para comer con verdura ou con arroz ou con calquer outro, é que eu dicía que fui probei embutidos en todos lados, fui mirando, igual que co pulpo, comín pulpo en todas as partes do mundo. E cheguei aquí e dixen, non, nin en Creta, nin comín en Argentina pulpo en todos lados, como pulpo a feira non hai, ese toque de aceite de pimento é unha maravilla, e o butelo, ese toque de carne adobada ben preparadiña, e non hai, eu comín en Asturias, comín en moitos sitios de España, non hai un embutido como ese. Dicen, me gusta mucho chorizo, me gusta mofué, estamos falando do tipo de butelo, como ese hai en, creo que son en 14 tipos de embutidos no norte de Portugal, unha zona que se chaman fumeiros, fan 14 tipos, riquísimos, pero se queren comer un bo, ten que vir aquí. Bueno, pois falando de calidades, temos aquí un especialista, o señor José Mouriño Cuba, que vamos, foi moito tempo, como xa dixemos na presentación, xefe de Servicio de Industria, Calidade Agroalimentaria da Xunta en Lugo. Bueno, quería que nos falara un pouco da fama da produción cárnica que teñen as terras de Burón, non só para o cocho, sino tamén para a tenreira ou a caza, e sobre todo preguntarlle cales foron as claves para que o butelo poidese acadar o distintivo de identificación xeográfica protexida e se é posible que acade nun futuro a denominación de orixe. Bueno, o que está clarísimo que un vai vello, porque o moderador dime que de moito tempo nun sitio se quere dicir que vai un moi vello. Entón estuvo tempo de ver un proceso moi longo. Indolamente as zonas de montaña tuveron, no caso do vacún, uns pastos fantásticos, digamos que uns pastos diferenciados, porque hoxe en día o que non está a ocurrir, que normalmente os pastos se están homoxeneizando, porque ao ser artificiais, pois obviamente se homoxeneiza. E iso tamén ten importancia, incluso ten para acadar denominacións, porque todos os factores que elimines que sean diferenciais van en perxuicio despois se queres unha denominación, porque vas a ter un problema, porque entón se van a aparecer en moitos sitios os tipos de producións. No tema de porcino, pois se dá a circunstancia que nas zonas de montaña en Galicia e fora de Galicia foi onde foron quedando eses redutos precisamente de embutidos, basicamente, e digo basicamente no caso da androlla, que xa creo aquí tamén citada, e o butelo. Problema. O problema é que eses butelos e androllas, pois, digamos que se están a facer en moitos sitios, incluso fora de Galicia. Hai nichos de produción fora de Galicia que entón eso entropece, en certo modo, a veces, o intento de acadar algunha denominación. Eu na miña época de meu traballo, o eu que intentei, no caso, xa centrándonos máis así no tema da carne do porcino, eu que intentei foi intentar salvar o porco. Porque se se salva o porco, obviamente estamos garantindo toda a diversidade de produción, de transformación en produtos derivados, e concretamente no tema do butelo e androlla. A pelexa foi aí, a ver se conseguiu, a pelexa estuvo centrada basicamente, desde a miña óptica, en 5 produtos, que foron o xamón, o lacón, butelo, androlla e chourizos. Indudablemente a primeira denominación que pudemos sacar a botar adiante, que eu naqueles tempos o que intentei foi poder meter unha cuña con unha denominación para despois saliran as outras.
non puido ser, bueno, o mellor se lles poñéramos máis ahínco ao final, a mellor podía ser, pero bueno, si houve procesos, concretamente tarde, mal e arrastro, pero no ano 2008, me parece, foi cando se registrou a solicitud da denominación como IXP do butelo, que tamén se solicitou da Androlla, e iso foi registrada esa solicitude, tramitada, pero da Comisión Europea pois se soubo de que aquelo non tiña avisos de ir para adiante. E entón, en vista daquelo, o que se fixo foi retirar a solicitude, porque era mellor deixalo en blanco o expediente que nunca quedara con un borrón de negativo. Os motivos foron diversos, pero ocurroseme un que é unha cousa que eu sempre fixen esa crítica, unha crítica en plan positivo, pero fixen unha crítica concretamente a estas zonas de montaña, de que todo o mundo era poñer un nome, pero un nome localista. É dicir, Butelo de Fonsagrada. Bueno, pois, a mellor sería deixalo en Feira do Butelo. É en Fonsagrada, é distinto. E digo isto porque, por exemplo, un dos obxectivos que, ou unha das causas polo que en Europa lle daban para atrás, por exemplo, o dicir presentalo como Butelo de Galicia. Eles decían que a nivel común de consumo, porque hai moitos matices nestas cousas que non é chegar a feirear, un dos matices, este era un matiz importante, porque eles decían que a nivel de consumo ordinario que non se pedía butelo de, pedíase butelo. Obviamente, tamén a súa vez ten outro matiz, porque efectivamente, cando destaca un produto, podía ser que sucedera, pero bueno, eles consideraban en principio que non. Entón, como vemos, o tema ten moita complexidade. Aquí nestas zonas rurais, obviamente, tampouco houbo, digamos, que unha unificación así, ou digamos, unha forza suficiente, digamos, agrupada para forzar esa situación de cara á denominación. Mentres que sucedían todos estes episodios de esa circunstancia, que ese reducto que había na montaña, automáticamente foron as industrias copiando tamén a produción, e cando nos demos cuenta existía produción na montaña, fora da montaña, entón despois a presión, obviamente, aquí sempre se funciona por presión, obviamente, eso está claro, e entón chegaba o momento que presionaban de outras zonas que xa non era a montaña, que eran os vales que producían tamén, e producía a montaña, entón obviamente había que, despois, as propostas eran xa butelo, por exemplo, neste caso de Galicia, butelo de Galicia. Depois tamén houve outro problema. O problema era que, recordo, no ano 94 e 95, que estábamos xa aquí en Galicia xa, digamos que buscando a maneira de sacar esas denominacións, pois tamén estaba o Bierzo co botillo. Obviamente ali intervén Luís Lolmon, que é o que fai máis presión de todo, e saca o botillo a denominación, co cual eso tamén nos perxudicaba a nosotros un pouco. E, bueno, este é un pouco a nivel general toda unha línea esa complexa de por que, efectivamente, non hai denominación de orixe do butelo. Pois gracias por esta pequena introdución a esos complicados trámites administrativos que, sobre todo, cando se trata de marcas de calidade, que tantas tensións e intereses confrontados crean. E volvendo un pouco co mundo real dos produtores, que utilizades para o butelo, para os chorizos, que utilizades utilizar porco blanco tradicional, ou teñen tamén saído porco celta ou de crianza ecolóxica? Como estades traballando en Casa Castelao? Bueno, pues en Casa Castelao pues, somos unha empresa pequeniña que apostamos dende os inicios pola diferenciación, pola aposta de produtos de calidade e por tratar de adaptarnos ás tendencias de consumo en cada un dos momentos, non? Dende o principio do noso orixen, pois apostamos efectivamente polas variedades de carácter tipo regional,
Estou falando, obviamente, como é indudable, polo butelo, que é un produto, eu voume permitir a capacidade de ir un poquinho máis alá, señor Mouriño. O butelo, non me vou atrever a decir que é originario da Fonsagrada, pero que sí que ten un valor dende fai muchísimos anos atrás nesta rexión. Eu recordo que fai 21, 25 anos apenas era un produto coñecido fora da comarca de Fonsagrada. Sin embargo, pois entre os pequenos fabricantes daqui da zona, así como a nivel doméstico, nas matanzas que se celebran habitualmente ano tras ano, pois un dos produtos típicos que nunca faltou en ninguna casa era o butelo. Pois, como ben digo, nosotros, fiel un pouquiño a esa tradición, pois sempre apostamos moito polo produto diferencial, polos produtos típicos. O porco celta, evidentemente, non deixa de ser un dos produtos cos que, desde un principio, nos hemos marcado como proyecto, como tratar de presentalo e promocionalo o máximo posible, máis tratándose dunha raza autóctona, unha raza de un cerdo que máis alá do rendimiento en sí que pode ofrecer ou da limitación que nos limita a hora de producir por varias razóns. Pois, bueno, hemos apostado desde sempre por esa línea. E logo o ecolóxico, que é unha das últimas líneas do negocio que hemos levado a cabo dende fai aproximadamente 5 ou 6 anos, e que, bueno, que realmente non teñe fronteiras. Pero, en cualquier caso, nosotros traballamos 3 líneas de negocio perfectamente diferenciadas. Unha, o porco celta; dúas, o porco ecolóxico, que leva un 50% de Duroc; e a terceira línea, que é a común, que tamén facemos entre porco blanco e Duroc, na que aí metemos todo o que son as especialidades de ámbito regional, galego. Pois, gracias. Tamén lle quería preguntar a José Luis Pérez González pola importancia que ten a produción cárnica porcina a nivel de empleo na Fonsagrada. Canto empleo xera unha pequena empresa como Embutidos Buenavista, e cales son os seus principais mercados para o seu butelo? Embutidos Buenavista, pois, aparte de contar co tema do butelo, pois, tamén se dedica un pouquiño ao tema de outro tipo de carnes, como poden ser carnes de tenreira. Despois tamén empezamos con outra línea que é a carne de caza. Nos, nestes momentos, pois, Embutidos Buenavista conta máis ou menos con 20 empleados, que están dando servicio, bueno, uns en carnicerías, en fábrica ou ben pois na sala de despiace de caza, como ben dixen. O noso principal objetivo, pois, co tema de seguir adiante co tema do butelo. Traballamos tamén o porco celta, como non. E, bueno, estamos un pouquiño, como decía Rubén, aí, pois, intentando diferenciarnos, como se diferenciou toda a vida, como el dice, que se diferenciou sempre o butelo da Fonsagrada. Ele decía que fai 21 anos apenas se conocía. Eu discrepo un pouco tamén, desde o ano 92, máis ou menos, eu teño estado en moitos sitios e xa pedían butelos da Fonsagrada. Desde o ano 82, non 92. Xa pedían butelos da Fonsagrada. Que se empezou a conocer máis? Pois, efectivamente, pois fai 24, 25 anos, cando se empezou xa co tema da feira, empezaron as industrias xa un pouquiño a funcionar, e así se empezou a conocer un pouquiño máis. Antigamente, se facían, se levaban das casas dos propios pobros, se levaban ás ciudades e a outros moitos sitios para amistades e viñan moitos a comer o butelo xa aquí a Fonsagrada. Estamos a falar de hai moitos anos que se estaba a facer eso, incluso se levaban e se facían en casas particulares, estaban a facer xa algún butelo que se regalaban e que se levaban os amigos e se le comían nas grandes ciudades, como non. E, bueno, se facían, foi cambiando un pouco tamén a forma de facelos, desde eses momentos, como ben dicía Ricardo Parada, se facían outro tipo de cousas, como é a androlla, que si se fixo, que para min é exquisita, e outra serie de cousas que tamén eran típicas da matanza aquí na Fonsagrada. Se foi cambiando un pouquiño por os ámbitos do consumo,
E, bueno, pois, a xente empezou a demandar máis este produto, que é o butelo, e se foi deixando un pouquiño ao lado outras cousas, non? Se empezou a comercializar, e ben, porque a xente o foi conocendo máis, o foi demandando máis, pois seguimos todos nesa línea, non? En Embutidos Buenavista, pois, apostamos sempre por facelo da forma tradicional, sin colorantes nin antioxidantes. Apostamos por eso de facer todos os produtos que estamos a facer, sin colorantes nin antioxidantes. Traballamos o Porco Celta tamén no mesmo sistema, somos unha empresa moi pequeniña, familiar, bueno, os nosos produtos pois están en pequenas tiendas gourmet, e moita no tema de que intentamos cada día máis vender directamente. Non pasa pois por grandes cadenas, ni moito menos, porque xa digo, é unha produción moi pequena e intentamos pois facela pois o mellor, o máis saudável posible. Falan os produtores da longa tradición que ten a elaboración de butelo, Dr. Parada, porque o da fumarxa é unha técnica moi antiga que se remonta digamos, a moitos séculos atrás. Pasar media hora falando, pero un resumo moi sinxelo é que hai 700, 800 mil anos o home descubriu o lume, pero o lume levaba consigo que podían aproveitar a carne, porque a carne comía na cruda, pero non se conservaba. E empezaron a discurrir o lume e o fume e o aire, empezaban a secar a carne e se mantiña a carne un tempo, porque evitaba a putrefacción. Pero hasta 2000 e pico anos antes de Cristo non se empezou a embutir a carne en algunha maneira, non? E entonces, por que se guardaba máis? Digamos, porque inventamos o salgado da comida. O sea, co que é un embutido con sal, igual co que temos ahora, xa hai 2000 e pico anos que hai. Pero era un embutido que ainda tiña os seus problemas. Embutido, butelo. Butelo ven etimolóxicamente de botellus, como se xa. Botella é do mesmo. E os romanos facían un embutido que é odre, facían un embutido como unha salchicha con un odre, e aí empezou o conto. Pero, como dixen antes, ata o século XV, cando veu o pimento, non se guardou tan ben a carne, non duraba tanto. E iso perdurou nas montañas porque sabía que facelo desa maneira, e é o que nos queda a nós, esa calidade e esa forma artesanal de facelo. E o resto de embutidos, como dicían eles, son unha maravilla. Pero eu recordo que viñen no 78, e nos 70 se falaba de carne de Fonsagrada, butelo, androia, xamón de Fonsagrada. E últimamente o xamón dicen que non é tan bon o cambio climático. Fixeron un embalse. E os xamós, ai amigo, pero os butelos siguen sendo ben feitiños, ben afumados, ben curados, ben tal. E iso sinto polos de León. Unha vez a Luís de Olmos lle dixen que tiña que perdonar. Que, bueno, que como para conseguilo como nós que iba a costar moitos de León. É unha cuestión de séculos. Sí, e mira, conto-vos unha anécdota de alcalde, con permiso. Hubo, non sei, no 2006-2007, hubo unha reunión cultural, e entón, cando había unha reunión cultural que iban concellos e iban provincias ou rexións ou tal, se nos invitaban, e era cultural, non sei se era Padre Isla, non sei, unha personaxe que tal, e iban de varias provincias, e nos invitaron os de Fonsagrada porque querían que leváramos comida de varios sitios, non? E entón levaron, xa non digo o nome dos embutidos porque non quero faltarlle ao respeto, que son moi bons, pero resulta que nós daqui levamos butelos. E empezaron a comer, e cando ao final acabamos íbamos marchar, tuven mirando por ali o que quedaba de embutido, así. Butelo non quedou un. Con eso digo todo. E éramos de varios sitios a comer. Que comeron? O noso. Eso xa é bastante significativo, evidentemente. Eu penso, quero lle preguntar a José Mouriño Cuba, bueno, que as industrias, que o obxectivo da implantación da marca de calidade tamén é asentar unhas industrias transformadoras. En este caso parece que na Fonsagrada están cumplindo o seu papel, que se xenera empleo en torno ao butelo de derivados porcinos, aínda que quizá como asignatura pendiente un matadoiro axudaría incluso a desenvolver máis isto ou non? Bueno, vamos a ver, das denominacións que hai hoxe en Galicia, precisamente o sector
hai dous desde a miña óptica que, ainda que hoxe, bueno, algún destes produtos vai por outras liñas, pero desde a miña óptica quedan dous sectores sin denominación que é unha verdadeira pena. Un é o leite, que para min podemos ter o leite con denominación de orixen o primeiro de Europa, e depois todos estes cárnicos que eu nomeaba antes, porque se dá a circunstancia que noutros sectores houbo que crear todo, mentres que no sector cárnico prácticamente a nivel galego estaba feito casi todo, porque había matadeiros, había industrias, e iso é fundamental, que existan as industrias e que se comercialice para que se poida ter unha denominación e acabar de potenciar o produto. O sea que nos cárnicos a nivel galego tiñamolo todo. Dentro da montaña, indudablemente, foi nos últimos tempos, alrededor desde hai 3 décadas, cando Buenavista, creo, se má non me falla a memoria, por aí andaría cando unha década despois, pois a empresa de Rubén, que foi a que apareceu tamén. E depois, aquí en Fonsagrada, concretamente, tamén posteriormente, tamén se inscribeu se registrara outro produtor co cual había 3 establecimientos que elaboraban butelo, co cual era importante para unha zona de montaña, indudablemente era importante. Era máis necesario para acadar unha denominación. Agora ben, aquí pode entrar moitas opinións. Eu sei que no meu departamento no que eu traballaba, un dos obxectivos que tiñamos era precisamente de intentar acadar un matadeiro para Fonsagrada. A nivel nacional houbera un plan indicativo de matadeiros onde prácticamente se presentaron unha serie de proxectos que aprobaba o Ministerio para establecer matadeiros. Eso prácticamente terminaron os plazos todos e depois quedaron, digamos que, zonas onde non quedaron ningún matadeiro. Que pasou? Pasou que entonces a nivel comunitario se decía de que non se iba a dar axudas para establecemento de matadeiros en zonas en que houbera exceso de capacidade de sacrificio. En Galicia, efectivamente, capacidade de sacrificio había en exceso. Lo que entón despois non habería axudas para a instalación de matadeiros. Pero ben, o que si está claro que para o desenvolvemento de certas zonas a existencia dun matadeiro pois sí que era importante. E además que podía ser un matadeiro pequeno, como efectivamente en Galicia, en Lugo concretamente, se fixo en 2 casos, que foi no caso de Taboada e no caso de Quiroga. Aquí en Fonsagrada, obviamente, moitos estivemos esperando a ver se había alguén que se votara para adiante, e eu creo que houve un momento, unha posibilidade, pero con este rollo de que se empezou a falar do exceso de capacidade que entonces, pois houve algún que creo que se cortou en ese sentido. Eu penso que para Fonsagrada, un matadeiro pequeniño, como se puxo en Taboada ou como se puxo... Eu penso que sería interesante. Eu lembro perfectamente que incluso aquí en Galicia houve, digamos, que para unha zona onde se tirou ainda moito máis tempo a espera a ver se xordía alguén con gana de instalar ese matadeiro, foi precisamente a área da Fonsagrada pola que se estuvo esperando un tempo máis longo. Polo menos 5 ou 6 anos. Pero, bueno, non apareceu naide deu luz ao tema, e eu penso que iso que foi un erro. Estou falando de un matadeiro equilibrado, adaptado a un sacrificio, principio de pequenas cantidades. Poño exemplo de Taboada de Quiroga porque quizá foron os que se adaptaban, e incluso en aquel momento a inversión non fora excesiva. E entonces, pues claro, todo eso sería importante. Pero ben, pensando no desenvolvemento de un produto transformado como o butelo, hoxe en día, efectivamente, o Fonsagrada pues ten establecimentos suficientes como para triunfar en ese sentido e ir cara a unha denominación. Axuda as feiras? Tamén, porque dan publicidade, son chamativas, pero pensando en un desarrollo moito máis rápido, máis claro e por suposto, favorecedor dunha denominación, obviamente as feiras terán que cuidar.
E eu vin aquí que nestas feiras se aparecían establecimientos registrados, debidamente produto etiquetado, etc., pero tamén aparecían outras cosas que non. Eso hoy en día, cara ao futuro, eso non é admisible. Se un produtor é pequeniño, en ese caso, para eso está a lei de artesanía, que agora, además, da circunstancia, que naqueles tempos loitábamos para que existira. Por eso saíra despois na lei de calidade do ano 2005. Pero hoxe en día xa existe a normativa de artesanía xa máis centrada ao tema, que faltan, por produtos, faltan, bueno, desenvolver esa normativa por produto, e, bueno, entón é outra gran posibilidad para esos pequenos, pero, obviamente, ten que haber un control. O que non pode aparecer nunha feira son produtos, non, eu porque sí, porque son fantástico, entón me poño ali, non, cara ao futuro, eso non é serio. Entón, hai hoxe o tema da artesanía, que toda esa xente se pode meter por esa vía. Entón, aí entramos xa noutra dinámica, na cuestión de sinerxias, nesta concatenación de feitos, porque, indudablemente, nesa normativa de artesanía, e incluso a nivel comunitario, non incluso non, senón que aí está recoñecido tamén, lle dá moita importancia ao produto de montaña. Bueno, pois aquí temos un factor a favor clarísimo. Se encima estes pequenos que andan sempre escabullíndose por aí, se meten por o tema da artesanía, co seu registro correspondiente, que non lle acarrea ningún problema, simplemente un pouco de control, e nada máis, bueno, pois vamos conxugando todo e clarificando todo o sector, e dándolle categoría ao sector. E eu penso que por aí é onde hoxe temos as armas todas, e espero que nun futuro próximo todo eso se clarifiques, a feira estea máis clara, estes produtores sigan traballando como están facendo, que están facendo ben, incluso eu penso que alguén aquí falou de razas e de que a nivel comercial eu penso que se enfocou moi ben, hai que ir obviamente pola raza celta, pero tampouco non se pode deixar o resto, porque hoxe hai que competir, e ademais de competir hai que saber cal é o poder adquisitivo do consumidor a cual nos diriximos, e entonces hai que ter en conta todo, e eu penso que estes son as industrias que aquí hoxe son vos profesionales, e coas armas todas que temos hoxe legais, pois isto se pode potenciar de unha forma clara e contundente. José Luis Pérez, querías facer algunha precisión sobre a necesidade dun matadeiro, botadas de menos ese eu me recordo, eu fui un dos que estuve con Mouriño mirando un tema dun matadeiro. Eu non sei se ele se recorda que nun momento determinado había unha subvención concedida para facer un matadeiro na Fonsagrada. E, bueno, pois naqueles momentos, nós nunha reunión co alcalde, pois lle comentamos o tema que estaba aí, e aquí constaba que había como unha especie de matadeiro, con lo cual había uns papeles que tiña o ayuntamiento que necesitábamos, e o alcalde naqueles momentos negouse nos a dalos. Eu me recordo deso, bueno, houve unha reunión cos carniceiros, en cual tamén estuvera un veterinario, que foi Ramón Carballo Páez, que tamén estuvo naqueles momentos. Me recordo co alcalde que nos comentara naquelas fechas de que, bueno, que había que consultalo co pueblo. E a semana seguinte tuvemos outra reunión e nos dixo que o pueblo pois que non vía que se necesitara un matadeiro. O matadeiro se iba a facer onde está hoxe a aula verde, e eu, se estuvera, incluso xa tiñan un medio proxecto para facer o matadeiro, había unha subvención concedida, era todo seguir adiante. Incluso a administración naqueles momentos puxo moitos hincapiés en que se fixera, e, bueno, unha serie de cousas. Hoxe, pois eu hoxe non lle vexo unha viabilidade a un matadeiro na Fonsagrada, por varios motivos. Un deles, o problema que pasan todos os pueblos pequenos. Necesitamos moita mão de obra, non hai mão de obra. Hoxe é un dos problemas que non se pode crecer, e non podemos crecer, porque necesitamos mão de obra. A mão de obra non é, aquí non existe, non hai xente. Por moito que queiras buscar, non encontras. Entonces, pois temos aí un gran problema en poder crecer. Un gran problema en crecer. Porque, se non temos mão de obra, pois imposible. Nos anduvemos todo ese tempo, pois, buscando xente, buscas, imposible, non hai. A xente, pois, sigue índose á ciudad. Entonces, claro, que facemos? Sirve de pouco querer meterte, facer máis, se non tes forma. E depois houve outro problema,
outro problema moi grave, que non se deixou nos momentos determinados, non nos deixaron crecer. Eu digo non nos deixaron crecer por unha razón. Cando nos empezamos co tema do butelo, pois fixemos como un tipo obrador. Cando quixemos facer unha nave grande, non se nos deixou facer. Non había, a Xunta dixenos que non podía ser, que sabía que ir a un polígono. Que pasaba? Fonsagrada non tiña polígono. Se non temos un polígono, nin tes donde crecer, pois te vas quedando, cando naqueles momentos oportunos, que estamos falando de 25, 26 anos, eran outras formas, entendes? E daquela ainda había máis posibilidades de poder traballar aquí. Que pasa? Que moita da xente nova, puestos de traballo non había, e foi indo. Por que se foi? Porque nos obligaron. Aquí houve un momento que obligaron a xente a irse. Porque, se non che deixaban facer nada, pois o máis lógico era marcharte. E iso foi unha das cousas que empezou a decaer a población fonsagrada. Se non tes postos de traballo, hai que largar. A xente nova se foi. Eu recordo na miña época, cando eu era un chaval, pois éramos moitos. Que pasa? Que se quedaran aquí verdadeiramente, que apostaran por facer algo aquí, pois non houve tantos, pero sí houve moita xente. E houve outra moita que quiso apostar por facer algo aquí e que non tuvo as posibilidades porque non desde as administracións non se nos axudou. Claro, entonces aí pois empezas a virte xa con un problema grande. E como digo, eu acho o matadeiro non lle vexo porque é difícil. Hai uns gastos moi grandes. Claro, sería bon? Sí, sería bon. Sería bon que houbera e sería bon que os agricultores aquí puideran dedicarse a ter uns porcos, a ter unha serie de cousas e se puideran consumir eses porcos cebaos aquí e feito todo aquí, no campo. Entonces sí, se podría facer, pero claro, é algo que cada día te leva máis. Depois o tema de transportes, moitas cousas desas que estás xogado, non fomentaría o suficiente. Quería falar tamén por alusión José Mourinho sobre o matadero, sí. José Luis agora, nos tempos doxe, hai ese problema, efectivamente, pero o problema será, obviamente, e entón entramos xa no que é no tema da despoboación e da España baleira. Obviamente, amigo da España baleira, o Galicia baleira, a mí non me gusta, porque baleira non queda, o sea, as cousas están aí, o que se é despoboada, o que non está é a xente. E indudablemente ten razón José Luis que non hai xente, nin hai formación. Porque se houbera formación, a xente se trai. De todas maneiras, entramos nese círculo vicioso que por algún sitio hai que cortar. E indudablemente, obviamente que cando estamos naqueles tempos, cando se empezaba no matadeiro, non era solamente pensando no porcino, porque non pensando tamén no vacuno, e aí hai que darse conta que me imagino que non leva un control moi ben, pero que aquí se algo aumentou, se iría o gando vacún de carne con respecto ao do leite, me imagino. Eu creo que naquela fecha que eu intentara facer o matadeiro, pois había unha empresa que quería sacrificar todas as semanas, bueno, levar daqui canales todas as semanas, e falábamos naquelas fechas entre 30 e 40 canales todas as semanas, que non estaba mal para empezar. O que pasa é que matadeiro non había, se foron a facelo pois a Castro de Veras de Lea. Estamos falando de inicios do 90, dos inicios do 90, e eu lembro de que aquí había un señor, que non me acordo do nome, de que estaba disposto a poñer o matadeiro, pero aquela información que se deu da administración, do exceso de capacidade sacrificio que había en Galicia, entonces a xaxuda e tal, chegoulle esa información e paralizouse aquela idea, por parte daquel promotor. E foi unha pena, porque se naquelmente se houbera arrancado, hoxe sería totalmente diferente a historia. Sí, naquelas fechas, sería totalmente diferente. Naquelas fechas houbera un proxecto onde estaba metido o que estaba en europizarlas. Eu creo que outro dos promotores naqueles momentos era Pablo Valledor. Eran 2 ou 3 socios, efectivamente, sí, é verdad. Que eu daquela tamén me comentara o tema. Non digo os pecadores. Bueno, sí, pero efectivamente, non, eu prefiero de, oye, si houbera todo aquilo, pero non desde arriba, pois se cortara así. Incluso estaba xa máis ou menos o sitio feito e todo, buscado para facer os matadeiros. O que sí está claro que pensando que existe despoboación,
hai que buscar a maneira desa cadea, o que dicía antes, concatenación de eslabóns na cadena productiva, e conexión da cadena productiva co do consumidor, hai que romper en algún sitio para volver a intentar generar. Obviamente hai que intentar generar por las cosas máis fáciles. Cosas máis fáciles? Obviamente o que está montado. Cal é como está? As vosas industrias. Pois a partir de aí o que hai que ir para arriba. Pero intentar sempre clarificar todo o que sea sistema productivo e todo o que sea productivo e comercial. Iso é fundamental para chegar a niveles superiores. Depois hai outro aspecto importante, o que falaba eu antes de artesanía, digamos, a exaltación dos produtos de montaña. Aquí, é o da venta directa, que é outra normativa que existe a raíz do 2014, que obviamente na zona da montaña, se non che ven a xente, todo que sea de venta directa, non o podes aproveitar. Pero se somos capaces de chamar a atención de que veña, de empezar a chamar a xente polo conduto que sexa, indudablemente amplías todas as posibilidades comerciales, entón é a maneira de volver a dinamizar e a tecer a zona e poder chegar a outros tipos de proxectos interesantes. Esa é a miña opinión. E cal é a túa opinión, Rubén? Porque ademais supoño que a comercialización sempre é un esforzo complexo, non? A ver, eu estou moi de acordo con esta última puntualización que acaba de facer o señor Mouriño. Quizá desde a miña humildade, desde a miña ignorancia, en Galicia, ao largo destes últimos anos, nos hemos despreocupado un pouquiño de traballar un pouquiño máis as nosas terras e poñelas en valor. Por que digo isto? Porque, por exemplo, nada máis que China tose, o resto do mundo sentimos o resfriado de forma inmediata. Isto que quer dicir? Pois que efectivamente hai que producir, traballar dende o ámbito da industria, pequenas empresas, ca intención de posicionar un produto no mercado a unha escala grande, mediana, pequena, sabendo que as tendencias, pois, en función do nivel adquisitivo de cada unha delas, pois, se pode marcar un tema ou outro, non? Pero, indudablemente, que ocorre? Que China cada vez se está facendo moito máis grande, é un produtor mundialmente impresionante, e nosotros, en vez de criar e cultivar as nosas terras, pois nos resulta máis cómodo, máis práctico, pois comprar xa todo manufacturado, levar o mínimo esfuerzo, o mínimo traballo, por tanto, somos menos competitivos a hora de producir e engordar os nosos animais. E isto, ao final, a onde nos conduce? Pois nos conduce a unha situación moi complexa. Eu penso que, evidentemente, falo de Galicia, fundamentalmente, creo que temos que dar un paso atrás para coller impulso e cambiar un poquinho as reglas e o sistema de juego que estamos levando a cabo. Con relación ao matadeiro, eu penso que efectivamente se puido perder seguramente unha oportunidade no pasado, no presente indudablemente eu creo que non é moi sinxelo ni moi interesante, por lo menos en términos económicos e viabilidade económica. Que estaría un pequeno servicio ao pueblo a nivel doméstico, a nivel local, a nivel industrial, pois seguramente sí, pero penso que o futuro nos leva un pouco polo camiño de tratar de producir optimizando ao máximo recursos. E optimizar recursos non significa, por exemplo, se falamos dunha pequena explotación de porcino, por exemplo, porco celta, que é o que domino, creo que se temos fincas medianamente abandonadas, que podemos poñer en valor, que podemos cerralas, que moitas delas son productivas nun tanto por cento, eu creo que iso é fundamental, e logo cultivalas, e traballar, pois, oye, que se a pataca, que se a remolacha, que se o maíz, etcétera, etcétera, para tratar de sacar un animal, pois, ben conformado, cunha boa textura, cunha boa calidade, e que económicamente sea viable. Pero, sin embargo, que facemos? Pois o que facemos, igual que facemos no sector do leite, pois irnos ao fácil, ao práctico. Como aquí houve subvencións durante moitos anos, importantes, por certo,
Pois claro, que quere dicir isto? Que nos vamos ao práctico, veña, cada vez máis maquinaria, máis medios, máis facilidades, e logo chegamos á industria e o problema é a industria. O problema, a industria non é tanto o problema. Son problemas cadenas? Pois tamén seguramente son parte do problema as cadenas, pero eu creo que parte do problema témolo todos, dende o produtor, dende as industrias, os intermediarios e cadenas. Por tanto, penso que sí que temos que cambiar o modelo e o sistema de producir, dar un pasiño atrás, volver a coller impulso e cambiar un pouco a estrategia e a política de producción, porque desde logo, desde a miña humildad, creo que o estamos facendo un pouco ao revés. Nos hemos creído, a Galicia de hoxe non é a Galicia de fai 30 anos. Eu recordo que na miña casa o máximo que chegou a haber foron 5 vacas, e con 5 vacas, o meu pai era carteiro, e pudemos estudiar a miña irmán e eu, facer nosas carreiras, e levábamos un nivel de vida como a maior parte da población normal. Hoxe sería imposible con 5 vacas, pero sería imposible con 15 vacas, e sería imposible seguramente con 20 vacas. Por qué? Porque a localización son zonas de interior, de montaña, isto non é a terra chá. Efectivamente, hai que adaptarse a cada unha das situacións. Habrá que tratar tamén de aunar esfuerzos entre veciños. A formación, que dicía antes Mouriño, creo que é moi importante. Si nos xuntamos, somos máis fuertes, si nos unimos. Por tanto, quero dicir que cambiaron muchísimas cousas. O que antigamente se facía ca colaboración de entre 4 ou 5 veciños, hoxe cada un quere facelo por separado. Cambiou a mentalidade, cambiou a forma de pensar, a forma de ver a situación profesionalmente falando. Pero eu creo que gran parte do problema non é solamente o ciclo, sino que somos nosotros. O sea, a formación, que se eu compro un trator, meu veciño ten que comprar un trator máis grande. O sea, creo que estamos nun momento onde é importante pensar de forma objetiva e de forma colectiva, e non pensar de salir a batalla, a guerra, de forma individual, e pensando que se eu fago isto, estou axudando ao veciño ou a facerse máis fuerte ao veciño de enfrente. Creo que é moito unha cuestión de pensamento, unha cuestión de que en Galicia, gracias a Dios, creo que temos, eu digo sempre, non me canso de dicilo, creo que en Galicia temos unha materia prima fantástica, como creo, o dixo moitas veces, non a lai ao longo da Unión Europea. Tanto no mar, na terra, somos realmente privilexiados. E creo que nos últimos anos, tamén vou dicir en beneplácito da industria, creo que como nos últimos 15-20 anos non se traballou na historia. Con todos os meus respetos a todo o que se fixo moi atrás, nunca avanzou tanto o sector, por exemplo, no que eu estou, que é o porcino, como nestes últimos 10-15 anos. Eso é unha realidade. Por posicionamento comercial, non solamente da nosa industria, sino de outras moitas, e a donde estamos chegando a vender, que fai uns anos era pouco menos que impensable. Por tanto, tanto no sector cárnico, como no sector pesqueiro, no sector lácteo, estánse facendo moitas cousas moi ben feitas. Pero creo que é moi importante que, dende o ámbito e dende a posición do produtor, como os fabricantes, os intermediarios e, por supuesto, os clientes, en definitiva, que son as cadenas, os supermercados, etc., todos temos unha parte importante de protagonismo nese sentido, nesa cadea de valor. Eu, vostede, doutor Parada, lembro que fixeron unha pequena réplica da Feira do Butelo en Barcelona. Ve necesaria unha maior promoción exterior ou facer a pequena escala facer ese tipo de actos? Creo que non, que hai que mellorar. É que acabo de dicir, porque veño pensando eu, dende hai 15 anos que dixei de alcalde, topei con uns problemas aquí, que é que se non nos poñemos de acordo e non temos todos o mesmo fin, non facemos nada. Tiñamos unha planta para biomasa, por problemas políticos, non se fixo. Estou falando a nivel, non de outras cousas, vale? A nivel medioambiental e de alimentación. E tiñamos un parque empresarial para facer, e non se fixo, porque non houve maneira de poñerse de acordo. Como non nos poñamos de acordo e non teñamos interés, aquí non se vai a facer nada. E entonces todo o que fagamos de propaganda é bon, pero a propaganda
empeza cando empecemos a estar ben aquí, que a xente se prepare aquí, que os montes se preparen, porque Galicia é unha reserva de Europa. Castela vai estar para dar trigo, cereales e tal, Galicia vai só ser para madeira, pero que é iso? Moi ben a silvicultura, nos facía falta algo de silvicultura aquí, pero temos que seguir tendo pastos e plantar, temos que ser autosuficientes. Cuanto mellor traballemos aquí e máis calidad teñamos, non ten que ser, a propaganda ben soa, pero como andemos como en reinos de taifas, non facemos nada. Doi a razón total. Que ese quizás seña o terno problema. E cree vostede, xa para pechar, José Mouriño, cree vostede que se pode facer un proxecto similar ao do Butelo ca carne, o sea, con identificación xeográfica protexida, podese facer tamén para carne de vacún de montaña? Bueno, é que se poden facer, poderse poden facer moitas cousas, pero bueno, hoxe temos denominación de carne. Ahora, sí que, por exemplo, na zona sí que se podía falar dunha marca, pero como decía aí Ricardo, e como decía realmente ben, aí hai que ter, ou eres moi potente e checas coa carteira plus, e tú te formas un proxecto dese estilo e tiras, porque obviamente eu na miña forma de traballo cando estaba nativo o que intentaba buscar sempre nos lugares onde non había, digamos, onde non afloraba a unión, era buscar un elemento capitalista que se poñera á frente dun proxecto que servira de atracción para que depois surdiran outros proxectos. Esa era unha estrategia, non? Entón, aquí a denominación en Galicia xa temos o que si como unha marca de montaña, si, bien entendido, que efectivamente xa na normativa de artesanía se potencia o nome de montaña. O sea, está recollido precisamente por eso. Logo, eso hai que explotalo sempre. E a nivel comercial hai que explotalo. Eso está clarísimo, e para eso se está aí, además, nesa normativa. Pero, entonces, volva co mismo, que eso, enlazalo da carne, Butelo, carne vacún, todo, e depois outros produtos, que incluso pode caber a horta de montaña, que todo axuda a tirar por un produto estrela, polo que está identificado hoxe Fonsagrada, que é o Butelo. Porque hai que buscar esa sinerxia de todos os produtos, porque con un solo, cando está a zona despoboada, é complicado. Entón, hai que buscar esas sinerxias. E depois hai que buscar o elemento de como iniciar ou reiniciar esa actividade. O problema que decíades antes, efectivamente, de que por problemas localistas, políticos, etc., que non se fai, xa sabemos que eso ocurre en moitos sitios, pero a pesar deso, hai que buscar a maneira de por onde empezar. Eu creo, sinceramente, que neste momento, aquí nas terras de Burón e nas zonas próximas, por exemplo, hai uns nichos que nos permiten, se se traballara en conxunto, que se podía facer, desde o meu punto de vista, nesto que vou dicir, é fácil de facer, non hai uns nichos que sirven de atracción de visitantes. Indudablemente, temos unha industria cárnica, que en este caso xa centrada na Androlla, como é, por exemplo, en Navia. Temos o sector vitivinícola pequeniño, pero que a nivel de atracción é moi importante, como é o de Negueira de Muñiz. Temos o Butelo aquí, importante. E temos outro produto, eu é que non vas a decir que usted que estou escribendo un artículo nestes momentos con respecto a eso, coincideu, así. E además que vou a expoñer así. E depois na parte esta máis occidental, pois chegamos a ter aí un nicho importante produtivo, como son concretamente o de troitas, que eran o que lle chamaban as menudas. Se chamaba aí que se consumían además nun hotel. Bueno, se isto gastronómicamente, unha coordinación dos concellos, se vende ese paquete gastronómico, automáticamente aí temos unha forma barata, porque aí non tens que gastar prácticamente diñeiro, é simplemente ter un pouquitín de idea. Facer un escaparate, non? De escaparate. A partir de aí, se hai máis afluencia de xente, obviamente se vai a potenciar o Butelo, e iso non quita, sin embargo,
que a nivel comercial, volvo a insistir, a nivel comercial, volvo a insistir de que hai que ir con un produto de calidad, siempre, por supuesto, pero dentro de eso, a veces hay que saber producir, y se puede producir a veces cierta calidad importante para bolsillos de menos poder adquisitivo, que non estamos nun país de gran poder adquisitivo. Entón, esas cousas hai nas que ter moi claras. E despois, a súa vez, hai que ter claro, relacionado con todo isto, además, ou como forma complementaria, que obviamente todo isto de visitantes, este tipo de turismo, o que entendemos é por turismo. Moi ben, pero o turismo tamén mira a paisaxe. E entón, o que falaba antes Ricardo con tema de plantacións, ojo, hai que buscar un equilibrio entre superficies agrícolas e superficies forestales, hai que buscar un equilibrio, porque temos tendentes neste país a unhos, poñer todo os que son de montes queren todo a pinos, e os que son de... No, hai que buscar un equilibrio, porque o día de mañá o que nos vai dar dinheiro vai ser turismo de calidad. O que vai comer o butelo o día de mañá, se lle pos un butelo de... tú vas a intentar producir un butelo cada vez de mellor calidad e obviamente vas ter que cobralo, e canto máis o poidas cobrar, máis ou para a empresa, e canto o turismo sea de máis calidad, máis o vai a pagar. E entón, ese turismo non quere ver tropelías naturales por aí adiante. Entón volvemos a estar no de sempre, nesa bolsa onde hai que coordinar todo, e se non se fai, sempre se perde o paso. Bueno, pois agora moitas gracias pola vosa participación e polas vosas aportacións, e agora vamos xa para pechar o acto, vamos dar pasos políticos e van a intervir por vídeo Xosefa Ortiz de Galisteo, que é a voceira do BNG, e José Luís Regueiro, que é o voceiro do PP, e despois pechará o acto aquí en directo o alcalde socialista Carlos López. A xente da Fonsagrada sempre tuvemos o butelo como cousa de referencia para celebrar algo, e dai ven que empezásemos a celebrar a Feira do Butelo para estender a nosa celebración e a nosa forma de agasallarnos co resto da xente da provincia e de Galicia e de Asturias, por suposto. Este ano, evidentemente, non o podemos celebrar e espero que o ano que ven sí, pero bueno, tampouco son moi optimista porque os plazos para que remita esta pandemia non o sabemos, pero iso darános forza para mellorala e seguir celebrando con todos vos, con todos aqueles que vos querades a chegar aquí para o ano que ven, unha vez máis. O butelo, o indiscutible rei da montaña, como ben retratou Forges no cartel que anuncia a súa feira anual. É un produto estrela que non deixa indiferente a naide. Na montaña non concebimos degustar un cocido sen acompañalo deste produto. E por iso, para nós os fonsagradinos, falar de butelo é falar de cultura, tradición e sabor da montaña. Como tamén significa cariño, esforzo e dedicación de todas as mans que elaboran tan ansiado produto. Dende aquí trasladámosles unha mensaxe de ánimo aos taleiros, produtores e a todos os que nos vemos afectados por esta crise. Por iso, nestes momentos tan difíciles para todos e ante as restriccións de mobilidade actuais, non deixedes de degustar de un bo cocido nas vosas casas, eso sí, acompañados de un butelo elaborado co cariño da nosa terra, a Fonsagrada. Buenos días a todos aquí os que estades presentes aquí neste salón de actos do Concello e tamén a todas aquelas persoas que nos están seguindo a través de internet. Pouca xente se podía imaginar que 24 anos máis tarde a Feira do Butelo non se podría celebrar en Fonsagrada presencialmente. Poucos se iban a imaginar aqueles que no ano 97 decidiron facer, para exaltar o produto típico de Fonsagrada, facer unha feira
para eso, para exaltar o Butelo, e continuamente, ano tras ano, se foi facendo durante 24 anos. Quero dicir que con isto quero poñer en valor a toda a xente que foi participando. E tamén quero dicir que é difícil asimilar que 24 anos máis tarde teñamos que organizar un foro porque non podemos celebrar presencialmente esa feira. E por qué? Porque unha pandemia que desde o ano pasado sacude a todo o Estado español nos obriga a non poder celebrarlo. E quero, para iso, mandar e saludar a todas aquelas persoas que a través de videoconferencia mandaron un cariñoso saludo ao pueblo de Fonsagrada. Manuel Campo Vidal, a presidenta da Diputación de Pontevedra, Carmela Silva, e a Toño Forges, fillo de Forges, autor do cartel da Fonsagrada durante moitos anos nas pasadas edicións da Feira do Butelo. Eu estou escoitando as intervencións dos contertulios, aos cales quero saludar, Ricardo Parada, Mouriño, a Rubén como industrial e a José Luis, e estou escoitando intervencións deles, pois dicíndonos como tiñamos que facer para seguir producindo e seguir elaborando os produtos e comercializando os produtos de Fonsagrada. Eu quero dicirles unha cousa a todos eles e a toda a xente de Fonsagrada, que temos que seguir esforzándonos en facer un produto de calidad. Se o facemos así, se nos convencemos de que somos capaces de poder facer e elaborar os produtos embutidos ca tradición, co sabor que se elaboraban os nosos avós, seguramente que vamos triunfar. E quero facer fincapé e quero tamén trasladarlles ese mensaxe de apoio ás industrias. As industrias que eu sei que non están vivindo un momento bon por esa pandemia que todos estamos a sufrir. Pero quero que sepáis que desde o Concello, desde todas as institucións, vades a ter o apoio para que poidáis sair adiante. E non só eso. Eu sei que nos últimos anos fixestes unha gran labor para expander o que é a comercialización do Butelo fora do que era o ámbito no que se comercializaba. Era un produto que era coñecido en Fonsagrada, pero gracias ao vosso traballo, o Butelo hoxe é conocido en toda a provincia, en toda a comunidade autónoma, en todo o Estado. E por eso vais ter sempre e vais a contar ca colaboración do Concello. Por que facemos este acto hoxe aquí, conxuntamente co Progreso? Pois facémolo para que non quede no olvido que Fonsagrada sempre ten presente a un dos seus embutidos e que caracteriza este pueblo, que é o Butelo. E por eso puñémonos mans á obra ca colaboración do Progreso e agradezco a Javier tamén a moderación e a organización deste debate. E nada máis, solamente pediros, agora que estamos ás portas do Carnaval, onde os embutidos son o reclamo en todas as mesas, que compréis nas tiendas, que compréis nos comercios, que apoyéis o comercio pequeno comprando butelos de Fonsagrada, botelos de Cárnicas Castelao, botelos de Buenavista, botelos de Tita, que seguro que ese produto os vai a gustar. E para o ano que ven vamos a facer a 25 edición. Así que moitas gracias, nada máis, e gracias a todos. Bueno, moitas gracias aos participantes, moitas gracias tamén ao Concello da
da Fonsagrada por o seu interese en promocionar o Butelo e especialmente moitas gracias aos espectadores que nos estuveron seguindo e que nos queiran ver isto en diferido tamén o poden ver tanto hoxe como en días vindeiros na web www.elprogreso.es e sobre todo lembrarlle a todo o mundo que está na data ideal agora nestas xornadas previas do Entroido, durante o Entroido, posteriores ao Entroido, para engadir ao seu cocido un butelo ou calquer outro bo produto cárnico da Fonsagrada. Non o esquezan e vémonos na vindeira Feira do Butelo, que si haberá, estou seguro. Moitas gracias.